clase trabajadora. Acabemos con las políticas anteriores. ¡Viva a folga xeral! ¡Adiante con a luta da clase trabajadora! Compañeros e compañeros, ainda queda moita xente por chegar á Praza da América. É increíble que toda a ciudadanía de Vigo se volcara. Mañá o señor Rajoy dirá que foron os piquetes os que vos obligaron a estar aquí hoxe tamén. Pero eu quero decirle, señor Rajoy, hoxe temos máis ciudadáns na rúa que nas casas. Acórdese desas palabras. Hoxe hai moitos máis na rúa que nas casas. Hoxe as casas están baleiras e os ciudadáns da comarca de Vigo están aquí con nós. Hoxe en Galiza somos moitos máis os que nos estamos a manifestar, a apoiar esta folga xeral convocada polas tres organizacións sindicais. Somos moitos máis que os que o 21 de outubro lle deron a maioría ao Partido Popular. Que tome nota o señor Feijóo, si está hoxe ca maioría no Parlamento galego non é porque lla dera o noso povo maioritariamente, senón é como consecuencia dunha lei electoral totalmente injusta. En nome da dirección da CIGA quero agradecervos a todos e a todas as que estades aquí hoxe a manifestarvos, así como os miles de galegos e galegas que esta mesma hora están a facer o propio por toda Galiza para manifestar unha vez máis o noso firme rexeitamento a estas políticas antisociais, antigalegas, promovidas desde a Unión Europea e polo Partido Popular. É para decirlles que vamos a seguir a manifestarnos en defensa da nosa dignidade, en defensa dunhas condicións de vida dignas para o noso povo e para as nosas clases traballadoras. Compañeiros e compañeiras, para entender o que está a pasar, para comprender por que se siguen promovendo desde o poder económico e político unhas medidas laborais e económicas que están a arruinar a moitos estados da periferia de Europa e a empobrecer amplios sectores da sociedade, para comprender as dificultades que estamos a ter a hora de parar e mudar estas políticas, a pesar das folgas xerais e das grandes movilizacións sociais feitas nestes últimos anos, é fundamental entender o seguinte: todo o que está a ocorrer coa crise económica, todas as medidas que se están a promover desde o Banco Central Europeo, desde a Comisión Europea, desde o Fondo Monetario Internacional e desde os diferentes gobernos colaboradores, non son neutrais, nin ideolóxicamente, nin desde o punto de vista dos intereses de clase que defenden. Estamos nunha loita de poder entre o capital financiero especulativo e as clases traballadoras. Unha loita de poder na que se está a definir o modelo de sociedade que vai a quedar aquí despois da crisis económica. Están en xogo, pois, aspectos vitais para as clases traballadoras como son a xustiza social, as liberdades públicas, os dereitos sociais, o reparto igualitario da riqueza, o dereito das nacións oprimidas a decidir libremente o seu futuro. Está en xogo a democracia real que non podemos permitir que nos la quite. Se nesta loita, finalmente, consiguen vencer os banqueiros, os especuladores, os grandes empresarios, os oligarcas, se vence finalmente a dereita franquista,
sairemos desta crisis económica cunha sociedade máis elitista, máis corrupta, máis injusta, con menos dereitos, máis empobrecida e menos democrática. Por iso é fundamental que nesta loita triunfa a maioría social, que somos as clases traballadoras, que somos as clases populares deste país. Por iso é fundamental que os galegos e galegas poidamos decidir libremente o futuro dos nosos sectores productivos, da nosa cultura, do noso idioma ou o modelo económico e social máis acaído para xerar riqueza, emprego e benestar na nosa terra. Por iso é fundamental seguir saindo á rúa, seguir a mobilizarnos e non caer na frustración e o desánimo que é o que pretenden aqueles que nos están a gobernar. Temos que ser conscientes, compañeiros e compañeiras, do noso poder. Somos a maioría, somos máis que eles. Temos a razón do noso lado e, sobre todo, temos a firme vontade de sair desta crisis económica con unha sociedade máis xusta, máis libre, máis democrática e, no noso caso, máis galega. Compañeiros e compañeiras, non deixemos que os capitalistas, que os gobernos e os gobernantes ao seu servicio nos rouben tamén a dignidade e a esperanza. Ánimo e adiante. Viva Galiza e vivan as súas clases traballadoras.